Bailareiche, bailareiche, farei todo. Bo día, boa tarde, boa noite, segundo desde onde e cando nos escoitedes. Hoxe é xoves 24 de xullo do 2025 e fálabos Marola Padín Novas, ás 8:42 da mañán desde Ferrol, desde o campus industrial, onde temos unha delegación do Instituto Galego de Análise e Documentación Internacional desde o ano 2022, cando iniciou o grao en Relacións Internacionais da Universidade da Coruña. Benvidos e benvidas ao Maratón de Galeguidades 2025, unha xornada única para celebrar e pensar de maneira colectiva, sen cancelas, dentro pero tamén fora de Galicia, en todos os acentos, desde todas as olladas, todas as formas de sentir e tamén de crear. Un maratón para conectar a Galicia coa súa diáspora, a través da memoria, a economía, o deporte, a ciencia e mesmo a música. Un verdadeiro maratón de galeguidades. Estamos nunha festa sen fronteiras, desde a Costa da Morte ata Bos Aires, desde Compostela ata La Habana, de Ferrol a Montevideo, pero tamén desde Vigo, Ourense ou Lugo, ata París, Berna ou Lisboa, desde o pasado, desde o presente e con efectos especiais tamén desde o futuro. Como conectamos Galicia co mundo? Terá a nosa diáspora un papel catalizador da nosa proxección internacional? Fainos máis fortes ser nós no mundo? Se o ano pasado demos a volta ao planeta por 27 países, nas vindeiras 11 horas preguntarémonos como conectar a Galicia territorial e a Galicia exterior. As cantareiras galegas homenaxeadas o pasado 17 de maio, Día das Letras Galegas, o Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, do que conmemoramos o seu 75º cabo de ano, atravesarán todo o noso maratón de galeguidades. As migracións son un sinal identitario, omnipresente na humanidade, do pasado e da actualidade. En Galicia temos unha historia moi especial con elas, e hoxe estamos nos 5 continentes. Aínda que de maneira especial durante o Maratón 2025 conectaremos con Europa e tamén coas Américas. Grazas a todos e todas e sobre todo a Deputación da Coruña por facer posible este evento. Collemos aire e arrancamos. Inicia o Maratón de Galeguidades 2025. Ao longo desta xornada teremos diferentes presentadores e presentadoras do maratón, que vos falaremos desde os estudios centrais do IGADI, o Instituto Galego de Análise e Documentación Internacional. Así que, co voso permiso, deixádeme darlles a benvida. Temos con nós a Diego Sande, doutor en Economía e Empresa e profesor do Departamento de Economía Aplicada e director do diploma tamén de especialista en Economía e Política China da Universidade de Santiago Compostela. Investigador do IDEGA e coordinador da liña de investigación en economía do IGADI. Daniel, que agardas desta segunda edición do maratón? Mesmo vas a conducir o episodio de economía. Bo día, Marola. En primeiro lugar, moitas grazas ao IGADI polo convite e por facer realidade un ano máis esta iniciativa, este maratón de galeguidades. Pois mira, en relación á cuestión que formulas, eu sempre penso, non, no posible nas posibles potencialidades da diáspora nos termos pois, relacionados coa miña área profesional, non? Pero é certo que a diáspora está conectada coa realidade galega pois, desde o punto de vista tamén da historia, da socioloxía, desde o punto de vista lingüístico, non? E todo iso pois, xera capacidades para crear coñecemento, crear capacidade tamén relacional no exterior. E iso é unha vantaxe, non? Desde o punto de vista territorial, estrutural, desde o punto de vista do desenvolvemento, non? Que podemos aproveitar. Pero se houvese aínda algúns escépticos, non? Con estas capacidades está a realidade económica, non? Que nos permite tamén pois, entrelazar redes e entrelazar pois, tamén oportunidades para a xeración de valor e a creación tamén de desenvolvemento para o noso territorio
e para o exterior. Moitísimas gracias, Diego. Estou de acordo contigo. Potencialidades son obvias, penso, e temos que aproveitalas. Incluso para eses escépticos, seguro que hoxe os convencemos. Imos a seguir. Vou a presentar agora a Marta Álvarez. Boas, Marta. Marta é investigadora asociada do IGADI e especialista en diplomacia deportiva. Ti que agardas desta segunda edición do maratón? Ademais, ti eres a responsable do episodio de deportes, o episodio máis longo de todo o maratón do 2025. Temos que ir collendo forzas e entrenando, non? Pois sí, Malola, moi bo día a todos os que me escoitan desde a Galicia territorial e moi boa tarde, moi boa noite, según donde este a xente. Eu vou levar o partido ata a prórroga. Eu o que espero do maratón deste ano é moita variedade. Un maratón que xa no seu segundo ano xa se está a reinventar e cambiou o formato. Isto vai dar lugar a episodios de moitas temáticas distintas. Imos traer convidados do máis variado. Tamén espero, o que máis me gusta un pouco do maratón é a variedade do público. Creo que ao final este formato digital aberto, promocionado en redes, e que vai ter, como digo, moita variedade de temáticas para atraer a xente de moitas áreas distintas, é unha grande oportunidade para chegar a xente a que igual hai veces que todo isto de galeguidade, de diáspora, de proxección internacional, e soa un pouco a chinés, facendo honor tamén a túa área. Entón, eu creo que é moi bo chegar a esta xente, facerlle ver que é algo do día a día, que é algo totalmente cotián, que cos actos que facemos no noso día común, na nosa vida na diáspora, a xente fai galeguidade, que sintan que teñen voz, vai facer ao longo prazo tamén que o debate sexa cada vez máis rico. Entón, eu penso que tamén o meu episodio vai ser un exemplo desto, de como xuntar 11 personas para xogar un partido de fútbol ou para animar o seu equipo e facer Galicia no exterior, e como despois a súa experiencia ten importancia para comprender como foi a emigración no pasado e que ideas podemos ter no futuro. Moitísimas gracias, Marta. Bueno, a primeira palabra que define este evento é maratón, así que supoño que en termos deportivos poderemos dicir que temos que traballar en equipo, verdade? Vale, pois agora voulle pasar a palabra a Roi Pérez Vila, que é investigador asociado do IGADI en Relacións Internacionais e tamén coordinador de comunicación do maratón. Bos días, Roi. Estás por aí? Hola, estou. Moi bo día a todos, como estades? Bo día, moitísimas gracias. Ti estás hoxe a ser o noso Community Manager. Como pode a audiencia conectarse con Maratón desde o seu fogar? Escoitei que mesmo temos un concurso activo. Efectivamente. Contanos. A ver, o lugar para seguir o maratón durante todo o día non é outro que YouTube, que é o Igadi Televisión, que é a nosa canle de YouTube na que colgamos un montón de contidos durante todo o ano, que eu espero que, alén do día de hoxe, que espero que nos sigades en directo durante todas estas horas, o resto do ano tamén estedes pendentes de todo o que vayamos subindo, porque sempre son contidos ben interesantes. Efectivamente, os estaremos aquí hasta as 7:30, todo o día no Egadi Televisión, así que oxalá moita xente nos siga durante todas estas horas, e se non, pois que vayan entrando e que vayan vendo pois os diferentes bloques temáticos, que son moitos, como saben relatáchedes, non? Ademais, estamos sorteando un libro que é unha xolliña, porque está descatalogado, unha xolliña de Xulio Ríos, que é a Galicia na Sociedade das Nacións, que efectivamente pois fala de algo que ten moito que ver do que vamos a comentar hoxe, non? Que son as relacións internacionais en perspectiva galega, non? Para eso simplemente hai tres opcións, que é facer retweet e tamén seguirnos na conta de X, facer o propio tamén no post e reel de Instagram que temos dedicado ao propio concurso, e mesmo durante o día de hoxe quen faga comentarios na canle de YouTube, pois tamén será considerado para o concurso. Son varios os libros que sorteamos, que non é un exemplar único, quer dicir que hai máis de unha oportunidade para conseguir ganar o libro. Quen poida tamén apoiar a iniciativa e compartilo nas súas redes, nos seus perfiles, pois nos encantadísimos da vida, porque é unha iniciativa ben bonita, que leva traballo, encantados de que chegue a canta máis xente mellor.
Moitísimas gracias, Roy. Pois nada, colloche a palabra e tamén animarvos a todos os que nos seguides na rede, en directo ou despois, que por favor, se estades de acordo con esta iniciativa, compartades este proxecto nas vosas redes, cos vosos compañeiros aquí dentro e fora, xa sabedes, con todos os acentos e sen cancelas. Así que, sen máis dilación, ahora voulle pasar a palabra a Daniel González Palau, director do IGADI, do Instituto Galego de Análise e Documentación Internacional. Bo día, Daniel. Bo día, Marola. Que destacarías do proceso de produción deste segundo maratón? Xa estamos na segunda edición, como antes comentaba Marta, reinventámonos, como decía Roy, leva moito traballo, ti ben o sabes, son 11 horas en directo, pero moitísimas máis de organización. En que se parecen e en que se diferencian o maratón do ano pasado, da nosa primeira edición, e o maratón do 2025? Contanos. Moi bo día a todas e a todos. A verdade é que hai moitas continuidades sobre o maratón de 2024 e moitas diferencias. A primeira continuidade sería destacar, no, pois que a Diputación da Coruña sería ser pois a institución que neste caso impulsa o maratón de galeguidades, que decide que por un día pensar en como conectar a Galicia territorial e a Galicia exterior pois faga parte na medida do posible da senda pública. E na continuidade, pois escollimos de novo o 24 de xullo para comezar os festexos do Día de Galicia, tanto aquí, na Galicia territorial, eu falo desde Santiago de Compostela, como desde a Galicia exterior. Esas serían grandes continuidades, pero tamén sinalaría unha grande ruptura, que o ano pasado enfocamos o maratón desde un exercicio mecánico, digamos, de dar a volta ao mundo desde Australia até Argentina, pasamos por eses 27 países, e en todos os países preguntábamos por tres preguntas para radiografar o estado do asociacionismo galego do exterior, da diáspora galega. Preguntábamos a todo o mundo como se organizaban as galegas no seu país, se existía algunha personalidade coñecida no seu país, e froito desas preguntas que repetimos ao longo dos 28 países que visitamos, pois fixemos un primeiro informe do Maratón de Galeguidades que dá moi boa conta pois de como conviven as formas tradicionais de organización ao redor dos centros físicos galegos coas novas formas de organización da nova diáspora, pois por medio das redes sociais e desde unha maior flexibilidade. O maratón, nese sentido, do ano pasado foi unha grande conversa interseracional do que está a acontecer agora mesmo nesta narrativa fermosa da diáspora galega. No maratón do 2025 apostamos por centrar o exercicio de inteligencia colectiva ao redor da pregunta de como conectar hoxe a Galicia territorial e a Galicia exterior na idea de conseguir ideas que se podan artellar para termos unha acción exterior de Galicia que teña na diáspora pois un punto chave nuclear da súa proxección internacional. Entón, como vedes, pois temos 14 temáticas diferentes ao redor das que nos faremos esta pregunta e, posteriormente, en setembro, publicaremos o informe do segundo Maratón de Galeguidades. Dicirvos, bueno, pois aquí hai curiosidades e novidades, como, por exemplo, o ano pasado, ainda que a grande ambición era visitar moitos países, pois este ano temos 2 países novos que non estiveron na edición anterior, que son Suecia e Holanda, e neste maratón van ter un peso moi específico ligado á propia natureza do maratón, pois tanto os países clásicos da diáspora galega, Suiza, Reino Unido, Alemaña, Argentina, Uruguai, son os que permanentemente aparecen en casi todos os episodios, porque existe unha maior densidade de organización da diáspora galega neste espazo. Xa por último, como curiosidades, podo vos comentar que
este ano ata pensamos en levar o Maratón de Galeguidades desde un plató, mas decidimos seguir, por exemplo, o exemplo do ano 24 e facelo de maneira descentralizada desde os estudos da EGADI Televisión, pero sí que hai novidades, como o concurso deste libro tan fermoso do ano 1991, do ano precisamente que se funda o IGADI de Galicia e a Sociedade de Nacións, e moitas outras novidades. Por exemplo, contamos até cun influencer, Ovella Negra, que é unha novidade, aínda que é certo que este ano tamén contamos con Prado Rúa, que seguramente a influencer en lingua galega máis destacada que temos en Galicia. Vaya, realmente estamos cheos de continuidades, cheos de novidades. Seguramente a lástima que nos dá é que a Lei de Acción Exterior de Galicia aínda non está a aproveitar as posibilidades que abriu no ano 2021, e igual que a Estrategia Galega de Acción Exterior, que aprobouse en marzo deste ano, e que aspiramos que se dinamice con máis ambición, porque o maratón dará boa conta de que o perfil internacional de Galicia é un factor competitivo para Galicia na sociedade internacional, e nun momento de inestabilidade e de problemática internacional tan forte de incerteza cara ao futuro, sermos capaces de coidar esa rede internacional de Galicia vai ser productivo para o conxunto do país. E xa por último, dicirvos que, como ano pasado, isto é un exercicio de diplomacia pública. Por lo tanto, é un maratón de galeguidades con todas e todos, contra ninguén. Así que moitísimas grazas por estar aí, moitas grazas, Marola. Esta é unha das novidades, e abres o maratón, e aí seguimos. Moitas gracias. Moitísimas gracias, Daniel. Desde logo que vou a recoller un pouco do que nos acabas de presentar e quedámonos pois con esas novidades, con ese concurso, con ese chamamento a todos os sectores sociais. Eu fago fincapé nesa clase política que deberá de ter un pouco máis en conta todas estas potencialidades en todos os ámbitos. Quedámonos co concepto de diplomacia pública. E agora que tanto se fala da intelixencia artificial, que se lle pon o adxetivo de intelixencia a todas as máquinas, voume quedar con ese concepto de intelixencia colectiva, intelixencia humana colectiva, ¿sí? Comentábamos antes na presentación de Marta Álvarez que somos un equipo, así que aproveitemos as nosas potencialidades. Este libro que se mencionaba antes, que aproveito para que vos suscribades a canle de IGADI Televisión, para que nos sigades na nosa nova páxina do IGADI, todos os contidos que se van publicando dos colaboradores, que esa sociedade de nacións nestes tempos de bélicos, desgraciadamente, é un respiro, unha esperanza a que o ser humano debería de traballar en colectividade e non desde unha perspectiva narcisista, así que as guerras non van a ningún lugar. E unha vez dito isto, pois nada, agradecervos a todos os que nos seguides, os que vos ides unindo, os que compartides este evento nas vosas redes, a todos os presentadores que xa fixeron a súa breve presentación. Imos dar comezo ao Maratón 2025. Estades preparados e preparadas? Para comezar o maratón temos a David Reinero, xornalista de Praza Pública e colaborador do IGADI desde hai xa bastantes décadas. Boas, David. Hola, bos días, Marola.